Hoxe estamos aquí nun pequeno concello do rural de Galicia, o Partido Popular de Galicia, que é o partido do rural, e é o partido rural e iso demostra que gobernamos no 60% dos concellos de menos de 5.000 habitantes. En concellos donde a política do Partido Popular se ve pois na estabilidade, no rigor, no traballo, e hoxe visitamos aquí un centro de día que é a proba máis evidente de que o Partido Popular e os gobernos do Partido Popular están centrados en traballar para os veciños e para as veciñas, en prestar servizos que eles necesitan. En este momento pois vemos como o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego pois están inmersos en liortas e en pensar única e exclusivamente en resolver os seus problemas internos. E proba delo é o que estamos vendo na Diputación de Lugo, donde vimos como onte consumouse o Pacto Guarro. Ese pacto que levaron a cabo o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego con José Tomé. José Tomé, unha persoa acusada de acoso sexual, e a pesar diso, o señor Besteiro e a señora Pontón avalaron ese pacto e avalaron o nomeamento da presidenta da Deputación de Lugo con os votos do señor Tomé e formando parte dese goberno provincial a persoa que encubriu a denuncia que fixeron as víctimas. Víctimas, por certo, que xa acudiron á Fiscalía. Acudiron á Fiscalía a denunciar este acoso sexual. E nós, o Partido Popular de Galicia, presentamos no Parlamento de Galicia unha iniciativa para reprobar a José Tomé, para pedir a súa dimisión, tanto de alcalde de Monforte como de diputado provincial, e veremos que é o que vota a esa iniciativa a señora Ana Pontón, que vendeu o feminismo do Bloque Nacionalista Galego por 500.000 euros, porque vendeu os dereitos e a dignidade das mulleres por un sillón na Deputación de Lugo, e terán que explicarlle e mirarlle os ollos ás mulleres galegas e decirlle por que puxeron os intereses do Bloque Nacionalista Galego por riba de defender os intereses e por riba de defender os dereitos das víctimas de acoso sexual do señor Tomé.